Ben, boa tarde a todos e a todas. O certo é que vivimos nun país que se afasta bastante do relato da recuperación e dese estado social e de benestar que de cotío pretende inculcarnos nesta Cámara o Partido Popular e que de cotío pretende convencer a cidadanía. O 45% dos salarios declarados en Galicia non alcanzan os 1.000 euros, según a propia Ministerio de Facenda. Somos a terceira comunidade autónoma cos salarios máis baixos de todo o Estado. Somos un país con 236.447 parados e subindo, según os últimos datos referidos ao mes de xaneiro. E vivimos, de novo, o pesadelo que moitos escoitamos da boca dos nosos pais e dos nosos avós, un pesadelo que se basea en que moitos rapaces, moitas rapazas, non poden ir á universidade porque os seus pais non teñen recursos, porque a súa familia non ten recursos. Algo que moitos dos aquí presentes seguramente pensamos que non íamos escoitar nunca máis no noso país, volve a suceder. Os requisitos para poder acceder a unha bolsa de estudios universitaria son, en moitos casos, inalcanzables para moitos rapaces e para moitas rapazas. Os requisitos académicos exixen alcanzar, cando menos, a superación do 85% dos créditos matriculados no curso anterior, no caso de cursarse un segundo curso dun ciclo ou un grado universitario. Os requisitos do umbral da renda familiar fan prácticamente imposible que unha familia con salarios medios ou baixos poda acceder a unha bolsa de estudio universitario. E cal é a consecuencia deste feito? Cales son as tristes consecuencias? Pois que cada ano, aproximadamente, neste país chamado Galicia, hai 1.000 alumnos e alumnas universitarias que teñen sufrido requerimentos por impago da súa matrícula universitaria e que, polo tanto, se ven abocados a esa ameaza de que ou ben subsanan a súa débeda coa universidade ou ben é cancelada a súa matrícula. Esta é unha realidade que pasa no noso país e que pensamos que nunca xamais se volvería a escoitar. O custe medio dun ano dun grado universitario en Galicia se achega aos 800 euros, pero o custe de cada ano de máster necesario para completar esta titulación vai dos 1.500 euros ata os 7.000. Cifras todas elas que moitas familias non poden asumir e que, polo tanto, se queren que os seus fillos podan ter un estudio, lles obrigan en moitos casos incluso a asumir débedas ou a vender propiedades. Esa é a realidade que se vive no noso país, unha realidade que nos sona hai máis de 50 anos. O descenso de alumnos matriculados na universidade alcanza o 30%, xa sei que habitualmente ese descenso se atribúe a un problema meramente demográfico, e non é así. Hai un problema demográfico, pero hai moitos mozos e mozas que antes de estudiar unha carreira universitaria se ven obrigados a emigrar do noso país, aproximadamente 16.000 menores de 30 anos. Pero hai moitos outros que xa se decantan a idades temperás por estudiar un ciclo de FP superior ou un grado medio, precisamente porque non teñen a posibilidade de estudiar unha carreira universitaria. Como se dixo xa aquí, a cuantía media das axudas ou das bolsas universitarias baixou un 21% nos últimos anos, precisamente nun contexto de crise, precisamente nun contexto en que son as familias, son os estudiantes os que precisan máis axudas, e nese momento no que se procede a recortar as bolsas. E ese é o modelo do Estado Social que defende o Partido Popular, un modelo onde os fillos da clase traballadora atopan cada día máis atrancos para poder acceder a un título universitario. Nos entendemos que isto, evidentemente, non é unha sociedade que busca a equidade, ou que polo menos o ten como objetivo. Pero non se trata solamente dunha caída das bolsas. Os reais decretos, os cambios normativos que está a impulsar o Partido Popular dificultan máis todavía este acceso a un título universitario. O Real Decreto 3+2 fai que, en lugar de haber un só ano de máster, como había ata agora, sexan dous e que, polo tanto, se multipliquen os gastos das familias, pois, como digo, o custe de cada ano de máster pode ascender ata os 7.000 euros. Polo tanto, nos imos apoiar esta iniciativa porque a consideramos apropiada, necesaria, e creemos
que si o goberno galego ten un mínimo de sensibilidade social, deberá apoiala tamén. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez.